Ben, bo día a todos e todas. Acompáñannos agora Magoya Bodega Pérez e Susana Seoane do Vigo para falarnos das posibilidades dos traballos por proxectos no eido da biblioteca escolar. Magoya é mestra especialista en educación musical e actualmente comparte o seu labor como docente co seu labor musical fora do centro. É coordinadora da Biblioteca do Ceiplo Lingüe de Meaño Ascovas, dende hai xa nove cursos. Este centro ten unha biblioteca Lía.2, froito do traballo de toda a comunidade educativa e do compromiso dende hai tempo co traballo por proxectos. As metodoloxías activas e a innovación educativa desde e coa biblioteca escolar. Integrada no Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares no ano 2008 xa, recibiu varios premios do concurso de traballos por proxectos. Entre eles, na última edición do mesmo, coa proposta Botarse ao Monte. En 2017 foi incorporada ao proxecto Bibliotecas Lía.2, que busca a exploración das posibilidades da biblioteca escolar como centro creativo das aprendizaxes. O traballo colaborativo, as prácticas participativas e innovadoras, a música, o teatro e a formación audiovisual forman parte do ADN da súa biblioteca. Por outra banda, Susana é mestra de Educación Primaria no CEIP dos Muíños, en Muxía foi responsable da biblioteca do CEIP dos Muíños, dende abano 2002, ata o 2016, e da biblioteca do CEIP Juana de Vega, dende o 2016 ata o 2020. No presente curso escolar forma parte do equipo da súa biblioteca. O CEIP dos Muíños recibiu un premio na última edición do concurso de traballo por proxectos pola súa proposta Facemos Camiños. Benvidas as dúas e moitas grazas por compartir con nos as vosas experiencias nos centros. Grazas. Aí está. Bueno, bons días a, a, todas e a todos. Moitísimas gracias por, por vir hasta a esta sala, está moi chea, espero controlar os nervios por ese motivo. E, bueno, que, eh, pois vos veña a presentar en especial o último proxecto que fixemos, eh, titulado Botarse o monte. Eh, antes presentar moi brevemente a, a escola, eh, estamos nun centro que está no en entorno rural, rodeado de bosque, é eh, unha zona moi tranquila, é eh, un centro pequeniño con 142 alumnos de infantil e primaria. E eh, bueno, eh, a verdade é que o vento nestes momentos voa bastante nos a noso favor, sobre todo por este, esta segunda árbore que está aquí porque realmente o claustro, equipo directivo, departamento de retación, equipo de biblio, temos certa estabilidade no centro e estamos moi unidos. Entón, bueno, pois saboreamos cada día eso, nos formamos xuntos todos os anos, está todo claustro nos proxetos de formación, entón, pois cada vez que acaba un proxeto de formación, pois xa temos ganas de leválo a cabo, compartimos experiencias, compartimos errores, eh, propostas de mellora, e eso, bueno, eu creo que o que está facendo que disfrutemos de cada día no noso traballo e que pouco a pouco vayamos avanzando. Eh, Tamén é certo que fixemos un novo proxecto educativo, hai xa cinco cursos, onde quedará todo isto reflexado. Un pouco por ter a transparencia de, de que en vai centro que saiba con que se vai a topar, tamén as familias, cando van a matricular, se lles presenta e coñecen a forma de traballar do cole. E, bueno, isto supón que as a persoas que escollan outro centro porque non están de acordo con esa dinámica de traballo, e o contrario, non? Pero que si temos que ter claro esa transparencia cara ao profesorado e cara ao alumnado que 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 nos que nos ven, ¿no? Que quede moi claro cal é o noso proxecto, os nosos objetivos e como vamos a traballar. E no noso proxecto de centro xa está forma parte del eh que todos os cursos facemos un PDI. Entón, eh levamos a varios cursos eh onde a base de cada curso escolar, onde estamos todos a unha, onde nos ilusionamos cun proxecto, é o, o propio PDI. Eh, aquí poño os anteriores e me quero parar un pouquiño neles, porque todos teñen en común isto, o sea, para nós o PDI realmente non complica, sino que facilita a planificación de cada curso, porque non estamos a mil cousas, estamos ese curso toca eso, toca ese tema e estamos todos a unha. E eh, tamén fai que participe toda a comunidade educativa, aí eh, fomos gañando sobre todo cara as familias. Eh, pouco a pouco as familias se foron involucrando, foron entendendo que era un proxecto educativo, vamos, un, un PDI, un proxecto de, de, de curso, E, e cada vez se involucran máis e se ilusionan tamén co, co alumnado, co seus fillos. Unen, porque toda a escola está con esa mesma ilusión, ese mesmo proxecto. Eh, nestes tempos que, a verdade, estes dos cursos foron bastante diferentes, que tiñamos moita dinámica de facer eh, pois moitísima actividade unindo clases e agora pois todo eso se foi abaixo, pois polo menos o proxecto sí que nos uniu e nos sigo unindo no deste curso. Eh, tamén fomentan o traballo por proxectos, porque ao final de todo, todos os, todas as aulas acaban presentando un, mínimo, que ás veces son bastantes máis, por exemplo, no de votar son monte pasou que o tema tiña tanta o tanto subo que se fixeron moitos proxectos en cada aula relacionados co, co, bosque e co monte. E fan que a xa que ir á biblioteca, porque na biblioteca é onde está o centro de recursos maior, onde hai moitísima bibliografía xa adaptada para ese curso, todos os anos se dota a biblioteca da bibliografía do, do PDI, se fai unha inversión grande tanto en libros para nenas e nenos como de formación para o profesorado. E, despois que estas aprendizaxes son vivenciais e van moi unidas ás emocións, por parte do alumnado, bueno, e tamén pola nosa parte, eu creo, eh, porque se viven experiencias únicas que quedan no recordo deles e que eu creo que non olvidan, o primeiro que fan casi sempre cando chega o primeiro día de clase é eh, de que vai a pedir este ano? É eh, unha ilusión eh, que vai de curso a curso que, bueno, que a verdade se nota que que polo menos está, des está gustando e esta aprendizaje queda, eh, está moi motivado. E despois que animan a dar pasos metodolóxicos na escola. Eu quero pararme sobre todo aquí, porque os PDIs pensamos moito sempre o tema, E o pensamos non só porque sea un tema atractivo para eles, eh, chulo, para a escola que nos anime, senón en cada un dimos un paso, por eso os teño aquí todos. A nivel metodolóxico, falo. En aquí pinta, eh, todos pintamos moito, foi o primeiro que fixemos, era sobre arte. Neste momento as, as, a escola, eh, pues, moitísimo profesorado, eh, nunca fixeron proxecto mm, había ainda ese medo de dar o paso de ui, como é, e como empezo, e por donde vou. Entón, escollimos arte e, pois, pues, eh, traballar un pintor, unha pintora, como un proxecto, pois, pues, nos parecía algo sin selo para comezar. E esa foi, sobre todo, eh, escollimos sobre todo por ese motivo, tamén por encher de arte a escola, non? Porque sempre hai moitísimas máis eh, e, e, intencións que ás veces non levas e que ao final no proxecto se consiguen a maiores, non? Que sempre van aparecendo. Cando decidimos facer Construimos con Coviña, pois foi un curso onde queríamos eh, pois que, sobre todo, aprender a facendo. Eh, estábamos moito con que queremos saber, e o que queremos saber dos proxectos, eh, facer dos proxectos, nos parecía que tiña moitísimo potencial non só que queremos saber e investigar sobre eso, sino que queremos facer. Hai proxectos que, eu recordo, queremos construir o sistema solar na clase, queremos convertir a clase que todos os planetas estén colgados. Queremos facer, pero es que para facer eso, o que tal tiberon que investigar? Proporcións, distancias, eh, os, as cores, como era cada planeta, o sea, ao final facendo aprenderon máis que nas preguntas que tiñan de que queremos saber. non? Entón, o ano que fixemos, decidimos facer o proxecto e construímos con Coviña, a intención era dar o paso de aprender facendo, de que eh, se dera este paso metodolóxico a nivel profesorado, a nivel alumnado. Que pasa? Que ao rematar un curso así, sa queda, xa queda pegada marcada. Entón, os nenos e as nenas despois reclamaban e cando facemos, queremos facer, e nos proxectos xa non se plantean facer ningún proxecto sin decir que queremos facer, vamos a facer isto, isto. E xa cambia a mirada, tanto do profesorado como do alumnado. Telecoviña, pasou igual. O, sea, o tema tele parece que non atrae moito, pero, sin embargo, o que queríamos era que poñela en funcionamento. Tiñamos o croma, eh, empezábamos a, a manexarnos un pelín con, con, pues, pues, con as tecnologías audiovisuais, xemos, bueno, o chulo, é que realmente se fomente isto e que sea unha ferramenta máis de uso. Que pasou a partir de aí? Pois pues que moitísimos dos resultados finais que propoñen as nenas e os nenos para os proxectos son eh, gravamos un documental ao final, gravamos un anuncio, eh, ao final de todo podemos facer o experimento, todos esos experimentos gravados, porque xa lles quedou tamén apegada dese curso. En puro teatro buscábamos que se fora máis desenfadado todo que nas exposicións orais detectábamos como que era, estaban sendo un pouquiño planas, buscábamos desinibición, alegría, pois ese curso conseguiuse. E a pegada do teatro tamén quedou. E moitas veces os resultados finais dende de esa foron pois que querían facer unha obra de teatro para foner, expoñer ese resultado final de cada proxecto. Entón, pareime moito nesta diapositiva por ese motivo, porque para min o potencial que teñen os PDI, un deles debe de ser este, de aproveitalo para dar un paso metodolóxico a nivel centro. Eh, chegou a pandemia, estábamos nese momento con un proxecto que non chegou a rematarse, que era de filosofía, porque tamén queríamos un momento eh, de calma e dar ese paso metodolóxico na escola, chegou o confinamento, e eh, supoño que isto nos pasou a casi todos moitos dos pasos que se deran, de repente, mesturábamos cursos, facíamos moitísima actividade xuntando nenos, de repente, non tocar, to, todo este tipo de medidas e preocupación. Preocupación, na nosa escola máis coincide que prácticamente o 95% do alumnado vive cos a vos, ainda non estaban vacinados, bueno, pois pues pasou todo isto. Entón, a partir de suyo, pois, pues, que facemos, como adaptamos o noso proxecto agora, que, como salimos desta. E surdiu esta idea, botarse ao monte. Saímos, saímos con ele, estemos ao monte alado. lado. Falamos cos veciños, cos donos dos montes, que coincide a que a maioría eran pais e nais do alumnado, eh, hasta colaboraron en facer limpezas. Eh, vamos co monte, ali non hai ese perigo. E claro, que pasaba? Que ademais de non hai ese perigo, pues efectivamente priorizábamos os espacios exteriores porque era menos perigoso. A parte, o monte ten unha posibilidade brutal para desenvolver o currículum e a parte, tiñamos este avance a nivel, eh, o que vos decía, metodolóxico, queríamos dar o pasiño de sair máis da aula, de aproveitar o entorno. Entón, era un paso metodolóxico que nos obligaba tamén o profesorado a probar, a sair, a formarnos en eso, e a dar ese ese avance. Entón, como nos organizamos eh prácticamente sempre nos organizamos, isto non está aquí recollido na diapositiva, pero casi sempre, primeiro trimestre eh de motivación hacia cara ao proxecto, eh alguna visita de algún experto, segundo trimestre cada aula realiza o proxecto máis grande que ten que ver co PDI e terceiro trimestre preparación do resultado final. Bueno, pues o principio de todo como nos organizamos, pues unha proposta, un, eh, un drive compartido onde todo o profesorado chubia de ideas e todos os profes, pum, idea que se nos ocurre, vai para aquí, que teña que ver co, co proxecto. Eh, coincidiu que a un remanente invertimos en material científico. Eh, pedimos calzada aceitado, botas, para poder sair, porque aquí chove, É unha realidade e se non chove está mollado chan. Entón, bueno, pois botas para todo o mundo. Mercamos bibliografía. O recollimos na PSA, por suposto. Eh, inspirámonos na Escola del Mar de Barcelona, xa casi estamos falando de hai 100 anos, que xa facían isto, eh, saían o mar, saían, tiñan a praia ao lado e aproveitaban ese entorno para facer unha xa de actividades. Que pasa? Que vimos que como escribían, como debusaban e copiamos a idea, collimos estas tabliñas que son moi sencilliñas, pero teñen que apoyar en algo, e as levábamos con nos cada vez que saíamos ao monte. Ao mesmo tempo tamén levábamos algo para apoyar o cu, para que non selles lles a comidade. E despois, a maiores, necesitamos carretillas para levar as tabliñas, que tamén veíamos tipo carro cara ao monte con todo o material, pero bueno, que se agradecía despois para non ir cargados. Chegaron as celebracións, e eh, no, en tempo COVID serían moi difíciles de, de facer, pero no monte se puideron facer. Entón, os amaín, que estaba nunha época moi fastidiada, fixose de noite en coche. Entón, eh, puidemos ir en coche despaciño, deixamos todo montado ornado, eh, asudou a AMPA, e fomos en coche visitando todo o que estaba ali, sin expoñer a ninguén a, a ningún tipo de risco. Tamén colgamos contos. E eso de que non podíamos ver o que facían outros cursos tamén non hubo problema porque quedaba colgado nunha árbore e se podía ver e compartir. Pasou o mesmo co, con outras celebracións, 25N, entre toda o cole, fixemos unha árbore, e eh, as volvoretas eran mulleres que, que morreran por culpa da violencia machista, máis caros maiores, os pequenos eh, pe, pintamos pedras de vastasa, de, bueno, de con, bueno, con protestas cara, cara a esta situación, lóxicamente. E nos demos conta de que moitas actividades que na escola lucían, no monte lucían o triple, porque un entorno preciosísimo. E na paz eh, tamén eh, fixemos anuncios eh, cada, cada grupo eh, con estas mensaxes, deixamos colgado o código QR, deixamos instalacións, E houve todo un fin de semana para que familias con calma puderan ver todo eso e visitalo, quedou ali. En Troido igual, tamén podemos celebrarlo, eh, dividimos eh, si sí, o, zone por, o monte por zonas, eh, fixemos moito xogo, incluso bailamos, porque se levou un altavoz ali e podemos celebralo. Eh, Día da Internacional da Muller, aproveitamos que polo taller de bibliocrativa veu Lola Tourón, fixemos eh, fixe un taller cos de sexto, mentras tamén aproveitaron para entrevistala, e, bueno, pues acabaron facendo unha zona de asamblea no monte eh, preciosísima. Tamén podemos invitar a mulleres, porque estábamos nun entorno exterior, eh, se fixeron entrevistas, diferentes mulleres, arquite arquitectas, distintos oficios, pero se puido facer porque pues eso, estábamos en exterior. Día do libro, Esto é mentira, non é o día do libro, aínda que si sí, fixemos todo isto para celebrar o día do libro que pasou chovía, pero a mares, co cual non o poidemos presentar ese día. bueno, pois pues quedan feitos, fixemos libros do artista con libros eh, que xa estaban de e eh, bueno, fixemos aí creacións artísticas, que a idea era deixar alí que as familias se sumaran e fixeran as súas, pero choveu horrible, aquilo non podíamos facer. Entón, que fixemos? Pois bueno, non pasa nada, pois expón cando sea o PDI final. Non pasa nada, se deixa para máis adiante, queda o traballo feito. Letras galegas? Pois se pudo facer unha festa, que había moitas ganas de festa. Podemos tocar no exterior, tamén houve lectura como non no exterior. Estas son as celebracións, pero realmente eh, este PDI, igual que nos foi pasando cos, cos anteriores, non só formou parte do PDI de centro, ao final, de proxectos individuais de aula, ao final, todas as dinámicas que temos na escola eh, se puderon levar ao monte e funcionaron mellor no monte. Eh, temos dinámicas de asambleas, de exposicións orais, as mates tamén se puderon facer no monte, os clubs de lectura, hora de ler, escrita creativa, arte, Y en el tramo de contextos científicos y de talleres en infantil, pues claro, eh, recogida e interpretación de datos, que Ali era el sitio ideal. Eh, trabajo basado en prosetos, hay eran prosetos por, por todos lados, por tarefas más divisidas, inteligencias múltiples y el PDI, que era Sao Proseto, que después fue un resultado final. Eh, en los ámbitos específicos de editoría, las asambleas de aula, Ali resultaba mejor. Había una tranquilidad de grande, eh, se escoitaba perfectamente y, y era un entorno maravilloso para ellas. Exposición orales igual. También hacíamos exposición orales que hemos instaurado en toda primaria, eh, con colaboración de familias, dando un guión, eh, pues preparan. Y en este caso, pues, también había exposición relacionada a PDI suele haber. e neste caso, por pues, se for un animal do bosco sería, e eh, con hasta el guión se prepara en casa e se expón tamén para preparar exposicións eh, de resultados finais de outros proxectos Que pasa? Que cando están preparando así por equipos, en aula é unha locura, porque cada equipo prepara a súa exposición oral e hai moitísimo ruido. Íbamos pa un monte, cada equipo se distanciaba, moitísimo máis doado. Nos facilitou moitísimo a vida este proxecto. Eh, aquí son distintas imágenes, no me quiero liar, que se me vaya tiempo. Eh, después, ámbito matemático, claro, descubres simetrías, series, haciendo decenas, rectas, curvas, ángulos, medida, perímetros, áreas. Todo esto... unha vez que saímos afora, e que o que máis repetíamos ese curso era como non nos dimos conta antes. Es que era a frase que máis repetíamos, pero, pero seremos, pero como non caímos antes, porque realmente veías que tiña máis lógica facelo así. Os clubs de lectura, claro, o ambiente que se creaba ali era maravilloso. E se leía cunha paz e, bueno, despois, incluso escritas que daban despois do club, a parte creativa. Teatro no monte, unha fonte de inspiración para crear obras de teatro, porque o monte, se si non hai literatura infantil inspirada no monte, vamos. Entón, de terror, de fantasía, de todo tipo, crearon obras sobre o monte e no monte. E o mesmo que decía antes coas exposicións orais, ensayar varias obras de varios equipos en clase unha locura, no monte non cada equipo iba a unha zona onde si sí podías ver e observar, pero que, que tiñan a distancia para poder ensayar tranquilos e molestarse. E despois as obras lucen mm, muitísimo máis, un espacio natural así. Eh, hubo dinámicas eso tamén en, en infantil, paseos, incluso recreos que fixemos no monte tamén, porque ao final nos apetecía estar ali todo o día. Escrita creativa, eh, por suposto, porque inspira e se está mellor. Eh, arte, nos metimos no mundo lanzar porque dá moitísimo sobo, lle rechiflava facer este tipo de cousas. Eh, ou incluso de usar o que se ve e percibir o que se ve. Claro, no contexto científico tamén estábamos na nosa salsa, porque observación e interpretación da natureza en plena natureza. Sí que levamos prismáticos, lupas, todo tipo de materiais. Aquí tamén tiñamos algunha actividade guiada, pois pues esta, por exemplo, era un bingo eh, donde había que explorar aves. E nese bingo pois, pues, tiñan que rodear o que veían. Excremento de ave, pluma, eh, unha ave voando, dúas voando, eh, unha pousada, e eh, tiña bueno, pues, que estar super atentos a todo que, a todo que veían. E eh, pistas de primavera. Chegamos e buscamos todas as pistas que atopemos. Mapa de sonidos. Escoitamos, sento, eh, quedamos en silencio, escoitamos todo o que escoitamos no monte. Se si sona forte, pintámoso grande e forte. Se si sona suave, Pintámoso suaveciño. Xusto pasou un helicóptero, pero bueno. Eh, exploramos plumas que vamos atopando, de quen serán, de onde virán, vamos a buscar información sobre eso. Eh, gravamos, gravamos pasariños. Eh, os sentidos, eh algo que escoite que me o máis agradable ou o máis desagradable. Olfato. Que cheirei no monte que máis me gustou, que menos me gustou. Todo vivenciado. Eh, despois, tamén é certo que casi sempre nos pedeis buscamos colaboración, colaboración de expertos. Neste caso, foron dous científicos da Asociación Arenaria. No caso do teatro, pediramos a colaboración de Paula Carballeira, por exemplo, viñera en varias ocasións e nos axudaron un montón. E así tamén, como formación para o profesorado, ben xenial. E aquí fixeran un experimento de Arco da Vella, pois pues aí está, fixe un, un un proxecto de Arco da Vella e estaban facendo experimentos. Aquí está explicando o científico a diferencia de piña roída por rato ou por esquío. E aquí pois pues, experimentos con ovos cando estaban coas aves e foron axudándonos nese proceso e dando ideas. Eh, tamén traballo por proxectos en todas as aulas fora do PDI. Estos son temas que saíron un día, chuve de ideas. os nenos non paraban de ter ideas e ganas de, de, de facer cousas relacionadas con monte, proxectos relacionados con monte. Ao final, sí que hai un, un proxecto exposto con toda a información que o máis grande este sí que é do, do PDI. E incluso buscar información no monte. Nos levábamos incluso a veces, bueno, libros ou incluso a tablet e compartía eu o wifi un momento e non pasaba nada, pero se traballaba de maravilla. Eh, proxectos que saíron. Árbores amigas, o carballo, fungos do bosque, estos son foron eh, a parte dos que se fixeron ao PDI. Minerais, arco da vella, monte descomposto, microorganismos no monte. E estos son os que foron máis específicos para o resultado final para o PDI, que afondamos un pouquiño máis, foron máis longos, non? Entón, bueno, ora poño algún exemplo eh, Rosa dos Ventos, aquí tamén xogaron a Esconder Tesouros e despois Celos que Buscar, con pistas. Deixaron un experimento despois tamén ali para que fixéramos no resultado final. Eh, construindo no monte, aquí hubo colaboración directa Eh, porque estes nenos se quedou apegada a, a la que vos decía de cando fe, fixéramos o proxecto de Construimos con Coviña eles querían seguir construindo entón os que esculleron para este ano foi Construimos no Monte, eran os de sexto eh, do taller de, de Lola Tourón despois tamén fixeron aquí unha zoniña para o parque de, de infantil eh, fixeron un hotel de insectos que despois lle pediron, porque lle escribiron unha carta solicitando a súda os de segundo, que necesitaban un hotel para bichos, e eles, como eran constructores, colaboraron. Reciclase, porque vai totalmente ligada a él, ao monte. E aquí a Nibais vai xo terra, que tamén lles deu moitísimo xogo buscamos tamén na, na biblioteca, que a verdad que me quedou un pouquinho escaso de, de fotos de Biblia, a presentación, estaba pensando antes, porque como foi como o descubrimento do monte, que me quedaron todas eh, para fora, pero na biblioteca ou, foi a fonte de investigación, ali íbamos, non? E exploradores de, exploradoras de aves, ainda que ao final a exploración foi de moitísimas outras cousas, sempre estaba... En todos estaba unha parte de construción, por esa fregada que vos dixera, porque queren facer, ademais de aquel unidinho para, para aves, ademais de buscar toda esta información, de saber. Eh, chega a parte final e, claro, normalmente facemos que as familias veñan á escola en un momento moi especial, pero non podíamos facer eso. Entón, eh, esperamos asegurarnos que houber un tempiño bo, bo tempo, para lanzar a publicidade, cando vimos que sí, que iba a haber unha semana que polo menos se preveía con bo tempo, eh, fixemos anuncios de radio e de tele e unha exposición no bosque, no monte, de todo o que fixéramos. Esta vez non presentaban os nenos e nenas en directo, sino que se grabou un vídeo antes, e cada curso grabou un vídeo explicando o seu proxecto e quedaba colgado en código QR fixeron anuncios de radio, non vou a poñer agora, vos queda que o enlace, porque si non se me vai o tempo, e de tele, eh, invitando as familias a asistir ao bosque, venta a visitar o bosque, que temos ali o noso PDI este ano. Era, foi do 9 ao 13 de suño final. Eh, claro, tamén tivemos que adaptar a nosa presentación. Normalmente estaba exposto no panel das clases, Aquí tivemos que poñer, collimos alpacas de palla estilo mesa, non podemos levar tampouco material que se podera roubar. E eh, fixemos libros, sobre todo libros gigantes, colgamos moito nas polas das árbores. Eh, bueno, pois pues tamén tivemos que... Esto é es un experimento que, que tamén se intentaba que a xente participara nas actividades que estaban ali. Se plantexou de outra maneira porque era noutro espazo. Pero ao final sí que se conseguiron presentar os proxectos E no bosque. A xente pudo visitalos con máis calma. E, eh, bueno, isto foi un pouquiño como quedou este resultado final. O hotel de, de bichos, co código QR explicando todo o proceso. Tamén había, se buscaba participación, xogos da diviñas que quedaron colgados, moita foto colgada, e os códigos QR, por suposto, E, eh, bueno, pois pues así quedou a presentación. Claro, o que nos esperábamos e tamén o que buscábamos, non nos engañemos, eh, cando acabou o curso, votar son montes solo foi esta medida para a pandemia ou queda aquí? Claro, a ver, quedou, o sea, quedou. É eh, imposible porque levábamos todo o curso dicindo eh, que como estábamos aquí metidos tendo esta riqueza aí fora, eh, entón quedou, sí que quedou. Entón, bueno, as familias tamén quedaron contentas e nos Consello Escolar tamén valoraron, valoraron moi positivamente esta iniciativa e, e con, pediron continuar. E xa, para rematar, vos poño a valoración do alumnado. Isto se levou ao Consello Escolar da Infancia, que temos tamén en funcionamento da escola, que temos unha reunión por trimestre e levan as súas propostas aos nenos e as nenas, e se lle pediu que valoraran se si querían seguir con Botar so Monte. Tamén se lle preguntou se o curso seguinte querían facer Botar so Monte 2 ou outro proxecto. Ao final o que decidiron, non, outro proxecto, pero que teñamos que ir ao monte. Eh, e, bueno, e aquí vos mando nada, a valoración deles, dos nenos e nenas. E moi ben. Aprendemos cousas novas que non sabíamos e podemos estudiar sobre varias cousas que hai no monte e non podemos estudiar as máquinas. Pues a mí ir ao monte e encontrar moitos animalitos. A mí tamén. E aprendemos cousas sobre a naturaleza e descubrimos sitios novos. A mí gustame porque como son de campo Encántame salir cos compañeiros e divertirnos. Sí, mismo que en, lo, lo mejor es así que da la sorpresa que viene tranquilamente a clase y te dice vamos al monte porque se nota que a todos nos gusta ir, estar en la naturaleza. Sí, sí nos encanta. Gusta, porque aparte nos divertimos. Y podemos jugar. Me encanta, me encanta, me encanta Estudiamos sobre las plantas, los árboles, sobre los insectos, que estudiamos en un contexto también. Sobre las omigas, en cuando... con... coas las hormigas, con las localizaciones, sabiendo dónde o norte o sur, eh, después agachar un tesoro que hicimos en la clase. Coas a veces vamos a, a una zoa, zona que tiene un triángulo que tenemos que medir o perímetro. Y también ahora que estamos con lo de los pájaros, también, también hicimos. ¿Cómo lo voy a decir? cada día que vamos al monte pues vamos descubriendo o que fi, que fijemos eh, palabras clave eh, que nos gustaría saber eh, que nos gustaría saber el mayor pues es que no conocíamos o eso y genial porque así no es, estamos a aire libre y ¿eh? no lo pasamos mejor Normalmente lo que hacemos pues son recoger muestras y también a veces vamos para trabajar más tranquilos al aire libre, en silencio, los puntos los pájaros. me que quedara pa sempre pa que puderen disfrutar os que están ahora en infantil. Bueno, pois moitísimas grazas. Ahora quedades con... Carme, tamén, para... me sei. Bueno, bo día. Eh, o meu nome é Susana, non son a responsable da biblioteca, a, minha, a responsable está por aí, que non a beso. Eh, María José, quero darlle as gracias polo traballo que desenvolve, porque ela eh, sempre me recorda esa figura do Atlas, que era toda a bola do mundo, ¿no? algo parecido que nos puxeron antes é haya que impulsa sobre todo este, eh, estes PDIs que estamos desenvolvendo no noso centro. Ben, eh, eu veño do Ceipos Moinhos de Muxía, eh, eh, as características do noso centro son moi diferentes as, do, as que acabamos de escoitar agora, somos un centro da zona rural de Muxía, Muxía é coñecida sempre polo mar, por ser unha vila mariñeira, pero a maioría de Muxía non é mariñeira, a maioría de Muxía é gandeira e agrícola, aínda que hai moita xente que vive da pesca, sí, cada vez menos, pero sí, hai xente que vive da pesca tamén en Muxía. o noso centro tamén é moi diferente en canto á maneira de funcionar, somos tamén un centro mm, non moi grande, temos unha matrícula actualmente de 118 alumnos e alumnas, Eh, temos dúas unidades de infantil, porque unha está combinada, e cinco de primaria, porque unha está combinada, eh, unha un cadro de persoal de solo 15 mestres, eh, deles eh, cinco son itinerantes. entonces é unha situación que nos condiciona moito, porque, a diferencia do que sucede no vosso centro, pois, bueno, nos renovamos polo menos unha terceira parte do claustro cada curso e eso supón actualizar, contarles por donde vamos ou enseñarles esas son las dependencias do centro que ás veces son alimatías para os novos eh, como nos organizamos e bueno, todas esas cousiñas que vos, vos podedes imaginar eh, eh, digamos que acentuadas pola distancia que temos aos, a Santiago ou a Coruña, estamos a casi 100 km de Coruña, 75 de Santiago, está todo, dicen, dicen desde Santiago e de Coruña que estamos moi longe, nos decimos que é, Coruña, que se, que conste que o digo eu que son de Coruña, eh, de Coruña de toda a vida. Pero bueno, é así, non? As distancias son relativas. Bueno, pois ademais disto, o curso pasado, como todos sabedes, eh, tiñamos unha situación especial, unha situación nova que nunca nos enfrentáramos nin soñamos na peor das distopías en enfrentarnos e por eso a este proxecto lle chamamos Facemos Camiños e eu, xa digo eu, subtitulei no, o noso percorrido en tempos de COVID porque sí que era unha incertidume o que nos íbamos a encontrar e eu non sei de quen compiei este símil pero bónseme a cabeza cada dos por tres que que levamos este curso e o anterior con esa sensación de botarnos a correr cada día mentras nos atamos as zapatillas, é dicir, que estás sempre nunha, non? Sempre non hai. Pero, bueno, como hai que vir chorados da casa, eu xa comentei antes que viña chorada, pero a perrencha non me pasa, pois pues, solto a que en perrencha. <laughs> entón, bueno, pois pues eso, decidimos... Eh, emprender igual o, o proxecto que se decidira o curso anterior, que era sobre o Camiño de Santiago, xa que era no Xacobeo, e lanzarnos a facer camiños como poideramos, vale? Eh, e agora o que me vou a dedicar e un pouquinho a explicaros a grandes rasgos, eu creo que podedes, bo, inda que vou a enseñar algúns detalles, eh, tampouco me quero liar demasiado, e eh, como todo, tedes no, todos os recursos están na, no blog das Bibliotecas de Galicia, podedes consultaros no apartado dos PDIs, Eh, e, e eso, máis ou menos eu vou vos comunicar as nosas sensacións e un pouquinho eh, como fomos desenvolvendo para que vos hagades unha idea. Esta primeira diapositiva eh, representa un pouquinho como nos repartimos o traballo que vou a explicar, sabedes que aparecen aquí reflectidos os camiños, porque decidimos que cada grupo, eh, cada clase, por, por entendernos, iba a traballar sobre o camiño que máis apetecera. Bueno, vou vos entonces, a... vamos a entrar en materia. Vobos explicar cal é o noso punto de partida, as etapas que fomos desenvolvendo na viaxe, quen participou nesa viaxe, como protagonista, como acompañante ou como viaxeiro accidental, e por último, como plantexamos ese noso diario de viaxe. Vale. Eh, eu mm, direi vos que para empezar eh, o noso centro que xa o enseñei, expliquei no a grandes rasgos, hai un anaquiño, esta é o acceso a nosa página web para que vexades un poquiño. É un centro que se foi facendo a cachos desde Eh, 1984, aquela época na que se construíron un montón de centros escolares públicos, eh, está funcionando, con unha biblioteca activa desde o primeiro curso. Eh? Ainda conservamos as primeras eh, libretiñas, esos cadernos pequenos apaisados, nos que se anotaban os registros, pois pues ainda está na biblioteca, porque non queremos esquecernos de todos os que traballaron antes ali. Somos un centro que, como dicen, coa distancia que está, de las de, grandes ciudades y los grandes recursos, porque el Consejo de Museo es un consejo pequeño y con recursos limitados. pois intentamos para non que, quedar desprotexidos, nin valeirados, nin ter, digamos, menos recursos que, que outros centros que están máis cerca das cidades ou nas cidades, nos apuntamos a todo, por decirlo de alguna maneira. Non? Vedes aquí, por exemplo, que temos unha certificación de AENOR, somos un centro certificado de calidade, O que conleva pois moito compromiso ca mellora da xestión, ca mellora dos recursos, pero estamos no plan B tamén desde a súa primeira convocatoria. Tivemos a sorte de que froito do noso traballo e do ánimo que nos deu a asesoría nos presentamos aqueles premios de bibliotecas escola de as boas prácticas do ministerio e premiáronos no ano 2010 junto con outras bibliotecas amigas tamén eh de de Galicia e todas esas cousiñas nas que vas vendo ese eh, resultado, no que, no que vas vendo que dá os seus froitos, todo o noso esforzo, pois nos animan a seguir avanzando, non? Eh, con todo o que iso supón, porque, claro, estás... Eh, para algúns complicándote a vida, pero para outros, pues, bueno, intentando eso, seguir eh, buscando recursos, buscando axudas, buscando eh, non, non, non quedarte sin medios de, de traballo. Eh, tomamos este, este curso o, de, o, o proxecto de Facemos Camiños eh, intentando que a biblioteca fose a nosa asencia de viaxes, por decirlo de alguna maneira, non? Aí a nosa fonte de recursos, a que eh, nos eh, asuda a encontrar a donde queremos ir, como queremos acelo e os recursos que contamos, non? Nos asuda a facer a maleta eh, para ir de viaxe. Ben, este é o noso blog, eh, a, nos pusemos a, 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 montar o blog xa desde que entramos no, no plan de mellora de bibliotecas escolares e unha das cousas Uy, que non conseguía baixar eh, unha das cousas que facemos na biblioteca sobre todo desde que aleva María José pois é eh, iso eh, colgar todo o que facemos Eh, para que toda a comunidade educativa poda coñecelo moito máis eh, eh, desde que estamos nesta situación de pandemia, non? Eh, entón, pois pues bueno, como todos os cursos, si, sí, o curso pasado empezouse visitando a biblioteca, a nosa biblioteca é unha biblioteca grande, foi medrando, é verdade, Eh, pero é unha biblioteca que actualmente dispone de 200 metros cuadrados. Eh, claro, o cole foi perdendo matrícula e a biblioteca foi ganando espacio. Entón, hai que... unha cousa que a outra. Entón, para que vos hagades un pouquiño unha idea de que sí, eh, o espazo sí que é un luxo, non? Que afortunadamente vamos mellorando, non? Eh, dentro desa biblioteca hai moitísima vida, pero o curso pasado non pudo ter a vida da que estábamos habituados. Entonces esta disculpa de facer camiños vernos moi ben, non temos un clima tan benino como no sur, ás veces se musía chove de lado, e entonces eso de sair polos camiños, moitas veces hubo que facelo un pouco virtualmente, porque, bueno, non é tan sinxelo, non? De, hai imprevistos que ás eh, veces supoñen un pouco de risco e entonces mellor non tentar a sorte. Entón, como decidimos hacer esta viaxe? Normalmente se decide entre todo o claustro, a xente propón, eh, ideas e de dentre as ideas que máis se repiten, Plantexamos tres e por maioría, po pues, se decide eh, así de simple. Eh, Ademais te den conta que Muxía forma parte ahora do camiño de Santiago é eh, eh, un dos puntos finais do camiño en competencia cos nosos veciños queridos de Fisterra. <laughs> xa Sa sabes, estas cousiñas que hai entre as localidades pequenas, non, de enfrentamentos, pois, bueno, a ver, agora, porque Fisterra non sale non para o tempo? Pois, non sei, pero non sale, e sale Muxía, non sei. Muxía agora sí que está algo que hai anos non se contaba, sí que forma parte do camiño e notase na, na vila, sobre todo, porque medran os albergues, hai cada vez máis albergues para os peregrinos en Muxía, e... Eh, Tamén se ven moitos peregrinos polo camiño, decir, polas fincas de ou pola contorna das fincas dos moitos dos nosos alumnos eh pasan eh a, a ruta do Camiño de Santiago. Eh isto cambia tamén a finos, a fisonomía da vila. Te en conta que o noso centro veñen nenos da contorna próxima da da zona rural e pero tamén chegan os nenos desde terceiro de primaria, decir, terceiro, cuarto, quinto e sexto de primaria, todos os nenos de Muxía que están nesa idade veñen ao noso centro, inda que non estean na vila de Muxía. É unha cousa rara, pero, bueno, iso dá para unha novela, entón, mellor deixámolo para que teña curiosidade, explico yo en privado. Bueno, ese é o porqué desta viaxe. Em, todo a, a, a viaxe que fixemos estas rutas, este, este mapa crearon os nenos, vale? Eh, para resumir un poquinho todas as viaxes que íbamos a facer. Eh, están ligadas ao calendario escolar, de decir, vamos seguindo un pouco o ritmo dese calendario. Nós non traballamos por ámbitos como eh, o Ceipas Cobas, da min dame moi tan bexa pero bueno, eh, neste momento, tal e como funciona, como é o claustro, é moi difícil eh, conseguir iso. Entón, o que facemos realmente no centro, pois é iso, quinto e sexto, por exemplo, traballan con Edisgal, teñen o recurso de Edisgal, eh, o resto dos cursos, pois non, pero temos, o, aproveitamos os ordenadores o mellor que Edisgal nos deixou, os ordenadores antigos, e... Eh, eh, que a decir, hai xente que traballa con libros de texto, outros non, claro, temos un claustro que se renova todos os anos, pois non podemos tampouco de momento tomar outra decisión. Entonces, o que intentamos é facer o proxecto o PDI o máis flexible posible, non? E nos parece que a maneira máis lógica é artellarlo a través do calendario. Si sí que Eh, esas tres etapas que se dan en todos os PDIs, nos intentamos crear puntos de encontro, non para chegar simplemente ao punto final, que tamén o hai, non? O resultado final, sino que en cada trimestre vamos fixando, como se fuseremos un camiño real, un punto de encontro para comentar que tal nos vai, non? Eh, e si ten relación con currículo e coa vida ordinaria do curso escolar, que eso sí que decidimos non rompelo a pesar de das dificultades que tiñamos eh, a, a consecuencia da COVID. Bueno, e todo isto queda así moi xoso na pantalla, pero vou intentar entrar para explicar o mellor posible con algún exempliño. Mirade, eh, no primeiro trimestre, as celebracións que o que máis nos une eh, fundamentais son o Magosto e o Samaín, que nos o celebramos simultaneamente, e o Nadal. Entón, a proposta que salí da biblioteca desde o plan de anual de lectura eh, eh, e foi eh, traballar, por exemplo, a través dun conto e contar un conto a través da figura do Wagner. Non sei se si o coñecedes. Foi unha, unha figura eh, pertencente á mitoloxía do terror que se creou eh impulsou na moito Concello con, vecino Concello de Dumbría e parece ser que era unha especie de monstro que se encontraban os peregrinos que os asaltaban nos camiños así nas noites destas que van atravesando, que non hai farolas por ali, polos montes ni nada. Entonces nos parece unha figura moi interesante que está ligada ao camiño e que nos poderia inspirar. Cada, bueno, por certo, Hay, cada vez que hacemos un PDI, creamos un blog específico, en ¿no? que aparecen recursos digitales y en ¿no? que vamos incluyendo también las eh, eh, actividades que, que, que vamos desenvolvendo, en lo no, que vamos aportando las actividades. Entonces, cada grupo fue un poco interpretando a figura y contando esa figura de Wagner, esa figura terrorífica. ¿no? Por ejemplo, los pequeños de infantil se incorporaron, el Smoke se hicieron de monstruos. ¿no? Eh, co seu Wagner, os, ou, por exemplo, o alumnado de primeiro e segundo contou un conto con moita sensación, eu que sei, os de cuarto fixeron un conto que se titulaba un magosto terrorífico, e algo similar fixeron os maiores que xa se, se dedican un poquinho máis a, a crear. Os de terceiro, vou vos poñer un exemplo moi rapidinho, eh, fixeron o, un, unha interpretación Eh, que se titulaba eso, Tres metas peregrinas, e un pouquinho se centraba ao final no, nunhas mestras, pero vedes como xa é un primeiro achegamento no que van aparecendo eh, as aldeas do Concello de Musía por las que atraveso o camiño. Foi un pouco un reencontro ca a propia paisaxe despois de estar no confinamento eh, aquel penoso ano. Non? Bueno, pues este sería, por exemplo, eso, un, un exercicio de, do que sería A primeira etapa do proxecto que é un pouquiño empezar a chegarse, non o o tema que vamos a tratar. Eh, si sí que, por exemplo, houve tamén, como sempre, o concurso de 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 cabazas e aquí interveu moito eh a ansia que tiñamos por non alonsar as familias que sempre estuveron integradas na vida do centro pois sempre lles proponíamos que participasen, que trouxesen algo, e foi este momento que encontramos para facer ese punto de encontro con elas e aportaron a súa colaboración, como sempre, eh, eh, traendo as, cala, as cabazas, facemos sempre un concurso de cabazas, supoño que como todos os centros, pero desta vez, eso, o lema de que tiñan que ser cabazas peregrinas, non? pois este sería un, un poquinho o, o, o reflexo desa actividade, non? eh, as familias tamén colaboraron como sempre, con moita ilusión e a verdade que pouco foi o contacto que podemos ter con elas pero bueno, foi unha maneira de facilitar a súa eh, participación e un pouquinho de resacirnos de eso enxer un pouquiño de color eh, o noso centro, non? e que se sentisen así máis eso, que non perdesen de todo a vinculación directa, vale? Bueno, eh, nesta primeira etapa de buscar información pues empezaron tamén a desenvolver o seu traballo os voluntarios. Nos temos eh, voluntariado de lectura, os, os compañeros de quinto e sexto de primaria colaboran ca biblioteca é eh, impagable o que fan os, os de quinto e sexto na biblioteca, porque os que se apuntan como voluntarios fan o con moito entusiasmo. Entonces, por exemplo, o curso pasado decidimos que sería unha boa idea que eles que normalmente iban anunciando polas clases todo o que facíamos, ou oh, que non sei que non sabe, ah, iban anunciando polas clases todo o que facían, pois agora tiñan que facelo pero de xeito virtual. Entonces, eh, por exemplo, disfrazámoslos eso de con aquelo dos cantares de cego, e o que, eh, do que tratamos é de que eh, cantasen unha copla anunciando eh, ese, esa actividade. Bueno, vou poñer esta de exemplo, porque despois foron anunciando as outras actividades. Esta é de tomas falsas. Vedes o que digo de... <laughs> bueno, a grito pelado para intentar facelo e tal. Bueno, está un pouco en plan cómico como as, as, as os apuros nos que nos vemos a veces ali, non? Eh, Bueno, por eso non salimos os, ou non nos botamos ao monte como vos. <laughs> bueno, eh, o seguinte, isto sería un exempliño, eh, a ver que vou vos enseñar, por exemplo, os cantos de Cego de Nadal. Ah, aquí. Eh, ben. Ten unha etapa de preparación tamén deles, que xa sabedes que eles, eh, pois pues eso, a parte artística molalles moito, pois, pues, nada, por momento que lle suba non se vai ver máis. Esta é a idea, vale, de que foran enseñando a maneira tradicional, como se iba antes polos camiños, no? como se levaban as noticias e... Y... Bueno, pues este sería, anunciar o festival de Nadal, porque non renunciamos aos festivales, que nos gustan moito, somos moi creiros. Entonces, eh, non renunciar aos festivales e volver a anunciarlos como facíamos sempre. Eh, ben, a biblioteca aportou eh, recursos e se presentan novidades, me parece, non se aparece aquí ou en outro lado, sempre había un recunxo lector no que se presentaban as novidades e, aínda que aquí as tiñamos físicamente, bueno, aquí non aparece a foto, de, de, de equivocar del enlace Aquí está. Eh, aquí aparecían as novidades presentadas e tamén as tiñamos eh, de xeito virtual colgadas no, no blog, ¿no? inda que aquí aparecían se si querían recurrir a elas para leválas da, da biblioteca. Ben, Eh, esa foi a primeira etapa que cubrimos. Na segunda etapa, que se correspondería co segundo trimestre, xa é cando profundizamos un poquinho máis e vamos seleccionando información que nos interesa. Vale. Se trata de o procesamento da información. E volvemos a aproveitar como puntos de, de encontro, neste en caso o entroido, e logo xa empezou a xurdir a creatividade e dixemos, ah, pois pues, mira, no día de Rosalía tamén podíamos facer camiños pues investigamos si había si podíamos hacer un camiño rosaliano. Entonces, o que fixemos, vos enseñar para non pararnos en todas, vale? Esta actividade eh, o que se propuso Tamén quero insistir en que o, o unha das cousas que facemos é traballar conxuntamente todos os equipos mm, didácticos xa que non, non, non temos outra maneira de artellar mellor o traballo, e que hai actividades que o mellor a iniciativa leva a extraescolares, ou o equipo de normalización lingüística, ou a biblioteca, pero a biblioteca sempre intenta eso, fornecer un pouco e darlle unidade a todo. Pois, eh, o que fixemos foi investigar cada unha sobre unha das eh, zonas nas que, sobre un dos puntos nos que vivía Rosalía ou cada localidade donde se desenvolve a obra de Rosalía e eh, fixemos unha exposición oral por curso e creamos este audiovisual que normalmente o mellor non sería un audiovisual sino unha presentación aula por aula pero eh, tivemos que facela así Quedaba un pouco... Bueno, tuvimos a idea esa de poñerte a pegote na máscara a todos, polo menos, para que se nos, identificara 4 de febreiro de 1837. Bueno, perdón. Ah, bon, bon, vale. Bueno, en desta segunda etapa eh tamén tiramos outros eh eh aproveito de outras actividades, por exemplo, como estamos tamén postos no programa Prensa Escola, eh hm mmm, traballaron o o alumnado de quinto eh, con noticias que aparecían novas relacionadas co, co camiño. Eles levaban o camiño francés, entonces tuveron tamén oportunidade de, de profundizar moito neste aspecto, utilizando o recurso da prensa. E celebramos, por exemplo, aproveitamos outra, co, coa disculpa do camiño, eh, no Día Internacional, por exemplo, da, da Muller, eh desenvolvemos unha actividade que seguramente conocerede la Polo de pola que lo denomamos Matildas, nos en lugar de o 25N, eh no Día da Muller Traballadora e titulámola Abrindo Camiños porque nos pareceu que era unha oportunidade moi boa para divulgar o labor que moitas veces é ignorado de moitas mulleres na na ciencia, non? Eh como mulleres traballadoras, como mulleres científicas. Bueno, cada curso escolleu unha muller sobre a que traballar e, fixemos tamén a exposición oral. A, como sempre, presentábamos materiais desde a biblioteca, que somos os que a coordinamos, e, eh, e documentación para que poideran eh, traballar en cada, en, en cada grupo. Bueno, o punto de encontro no terceiro trimestre foi o día do libro. Nos, eh, todos os anos, eh, no mes de abril, o 24 ou 23 de abril, eh, facemos unha maratón de lectura e escollimos libros relacionados co camiño e seguimos facendo tamén unha lectura continua de un libro relacionado co camiño. Foi un libro moi sinxeliño, eh, estou quedando, sí. Foi un libro moi sinxeliño que escollemos para eh, que puderan participar todos e as lecturas foron gravadas e que é verdade que recurrimos moito virtual porque gravábamos as intervencións de cada un, inda que participase cada curso na biblioteca, eh, despois, na hora de ler, compartíamoslas e cada un disfrutaba das lecturas dos demais. Entón, ese maratón no que participaron todos os alumnos que se presentaron voluntarios de todos os niveis, podemos disfrutarlo tamén, inda que virtualmente. Eh, y, ah, Eh, para rematar o curso, presentamos algúns cousiñas que foron surtindo, porque, aparte de investigar, de, de mm, profundizar cada un eh, no seu camiño, e eh, facer exposicións virtuais sobre o camiño escollido, unha das cousas que eh, nos interesaba era que se divulgaran tamén outras actividades. Pois, por exemplo, hubo un grupo de terceiro que preparou un decálogo do peregrino, eh, despois de rematar toda a súa exposición, concluíron algunhas cousiñas que poderían servir de, eh, de axuda para ter en conta os peregrinos e mm, compartir cos demais. Bueno, digamos que era, sería unha serie de consellos, vale? Donde descansarás, nin en festas, nin festivos, como se si fose uns desmandamentos que le sacaron en, en conclusión. o que Canto antes empeces, antes acabarás. Ánimo! Bueno, estes son os camiños que temos ao redor da escola, que está rodeada de pistas con moi pouco tránsito, pero, bueno, que máis ou menos eh, podíamos eh, salir a camiñar. Eso sí que fixemos. Cando víamos que, que o tempo permitía, salíamos a, a camiñar. Eh, o, os, os de sexto se meteron tamén nunha inventura bastante importante que foi facer un oca xigante no patio, a oca tamén pertence á simboloxía do camiño, entonces eh, pintaron un oca xigante no patio e a finais de curso, unha das cousas que fixemos o, no último día do curso foi xogar todos a oca, aprender a xogar a oca nos propuseron un concurso para participar todos, eh, aquí non se ve, bueno, a ver, este sería, vale? Esta é o camiño. Os deixes que organizaron o concurso, Esa, aquí estamos todos reunidos no patio, o aire libre, xa o tempo permitía, aínda que íbamos a brigadinhos, e era o mes de xuño, eh? Bueno, pois pues, eh, con esto rematamos ese, eh, o curso pasado. Xogando todos a OCA, y dirigidos por lo alumnado del sexto. Bien. Después de, de toda esta experiencia, eh... Sí, o alumnado foi o protagonista do, do, de todo o percorrido, o voluntariado, ademais, houve un papel moi importante. Sí que houve un montón de actividades na aula, de señor de cartelería, recolhida de información, unha participación activa por parte de todos. O profesorado serviu de guía, por exemplo, o profesor de Educación Física organizou eh, un itinerario dentro do patio, porque, claro, salir fora ás veces era un pouco peligroso, e entón tiñamos contabilizados cantos eh, metros había de percurrido no patio e cada vez que podíamos íbamos a facer unha ou dúas voltiñas por ali, contabilizábamos os pasos que deramos, pasábamos o millor a kilómetros e así podíamos ir facendo tamén o noso camiño, non? De alguna maneira, íbamoslo reflectindo no mapa. Houve propostas, como dicen, desde todos os equipos e tamén incluso colaboración de parte do comedor, temos comedor e cociña propia no centro e sempre o 23 de abril nos preparan unha especial relacionado co, co, co tema que escollemos para o PDI. Sí que estivemos condicionados pola, pola COVID, como dicen, todo o curso. Eh, o papel da biblioteca foi un pouquinho ese e o diario da vía se estaba recollido en todos os blogs do, do centro. Compartimos experiencias sempre que pudemos, con todos, co, co alumnado, por suposto, e cas familias. Eh, e tamén o divulgamos, temos un perfil de Facebook que o temos aí porque hai a maioría das familias sí si que o siguen con moito interese e o que sí si que intentamos é, eh, incluso nos medios locais, intentar que se fagan un poquinho de eco e que saiban que eh, hai bibliotecas vivas tamén na Costa da Morte e moi vivas, por certo. Temos hai un diario de Cital que é moi seguido eh, na, na Costa da Morte que, o, que pasa na costa, E este, por exemplo, se falleco eh, con, de, das actividades que nos hacemos e nos sirve un pouquiño de altavoz para que vexan que, bueno, que hai centros vivos ¿no? na Costa da Morte, a o sea, Costa da Morte é unha costa da vida e ten moita vida. Bueno, sí que ao final todo o proceso remata con unha avaliación, pasamos uns cuestionarios de avaliación ao profesorado e ao alumnado en serar a satisfacción é eh, moi alta. Eh, pedimos sempre propostas de millora eh, sobre cada actividade que facemos eh, trimestralmente e o que si facemos é intentar a, fa, deixar un apartadiño para que a xente eh, explique que o que lle pareceu ou faga propostas de mellora. Eh, est, est, Extraímos aquí tres eh, que falan un poquinho, que rosen un pouco sentir, creo que de todos, creo que un pouco nos sentimos identificados todos con este. Eh, sí que agradece moito o traballo da biblioteca, eh, eh, a difusión de actividades, o mantemento dos blogs, eso sí que é eh, claro, e unha das propostas de millora que máis sitio ocupou be, sería esta, sería necesario que todos formásemos ou non parte do equipo conhecésemos mellor as posibilidades que brinda a biblioteca. Este curso limita non moito, pero, enda así, podemos aproveitar moitos recursos. É moi escaso o tempo que podemos dedicar a biblioteca no horario lectivo, e disto hai que deixar constancia, ainda que excede as nosas posibilidades imprescindibles alientalo diante da inspección. Non toda a responsabilidade ten que recaer no equipo directivo cando elabora horarios. Eu non sei se é un sentir vosso, Isto, claro, é resposta do profesorado. Nos percibímoslo así, temos moi escaso, temos, cada vez temos máis recursos materiais, é verdade, a, a asesoría de bibliotecas nos dota de moitos recursos materiais, pero de recursos humanos imos realmente xustos, moi xustos. E con esta situación notase moito máis, non? Entón, parece que estamos facendo como a de quen que todo é normal, pero non é normal esta situación e se acentúan moitísimo máis as diferencias aquí, vale? Eh, entón, a maioría das propostas de mellora ou das cousas a mellorar que proponía o, profesorado iban por este camiño e creo que deberíamos de telas en conta. Bueno, non me lío máis e así nos queda un tempeño que podeis ¿Te un ah, Moitas grazas ás dúas. Non sei se alguén quere comentar algo, preguntar alguna dúbida ou algo non? Pois grazas por compartir estas experiencias con nos e vos xantar.